18, 20, 25 minutos según o tamaño. Que non se ia dicir que un produto hoxe de luxo pois comezou usándose incluso de abono na horta. Sí, Era un botábanse os produto porcos de tamén. subsistencia e moi humilde, como non? tantos mariscos e peixes. Tedes aquí un produto que humilde non é, que é o caviar, que tamén o incluídes. Contanos un pouquiño, que nos traes? Bueno, temos aquí 3 especies de esturión. O caviar é a hueva do esturión. O esturión é un animal, é un peixe de río que está en peligro de extinción. Entón, hoxe, todo o esturión, o caviar que podemos encontrar, procede do cultivo. O sea, de granxas. Da piscifactoría. Podémolo abrir para ir vendo? Claro. Proceden por aí, que é que estaba David desexando que chegara este momento do programa para probar o caviar, que isto é verdade que sempre se dixo que era como para padais moi exquisitos, para petos tamén moi puidentes. Non sempre, porque en Estados Unidos houve unha época no que se utilizaba simplemente, era moi barato e se utilizaba simplemente para salar as cousas e que beberas máis. Sí, ten o único conservante que ten é o sal. O sal fai que o produto aguante máis. Hoxe non é un produto tan caro como era hai moitos anos. Cando era un produto salvaxe da pesca do esturión, era un produto moito máis inasequible. Estamos vendo, son esas oviñas, a ver? E que aparte isto pon caviar del Tíbet. Isto ven da lá? Sí, nos somos unha empresa. Caviar del Tíbet é a nosa marca comercial. Sí, porque ali non hai río, non estarán remontando hasta lá. Home, viría fresco. No, pero o seu de cultivo está está en altitude? Nas montañas, con auga natural do río, totalmente... Fernando, trouxeches culleres de nácar, non? Como se come? Porque se colles metal altera o sabor do caviar, non? A cuchara de nácar se utilizase para non condicionar o sabor, efectivamente. O que trouxete tamén foron torradiñas con manteiga que non sei se son para que forman parte desta receita. Podemos poñer aquí unha... Estamos nerviosísimos, Fernando, non sei se estás pillando de... Estános tardando. Moita teoría queremos ir á práctica. Pero tamén con manteiga, non? Pero por que con Fernando, manteiga? como dicía Raquel. Bueno, o caviar podese comer de moitas maneiras. Ela non come. Como eu probo, non te preocupes. Vai por ti, Juan. Pero a máis cómoda para comer na casa, eu recomendo unha tostadiña fina, un pouquiño de mantequilla. Hoxe en día comemos caviar habitualmente nos restaurantes de cociña fusión, non? É un elemento moi empregado. Sí, esa gran parte da nosa venta está nese tipo de restaurantes de cociña fusión, elaborada, etc. Aí non se utiliza esta... Pero non, é que esta parte non lle botaste. E aparte, onde está Elena? Está Elena aí da cañiza que me parece que quer probar. Onde está Elena? Poñe máis aí. Por aí, sí? Estás por aquí. Vamos a dar a probar, porque, claro, que vou dicir eu, ben Fernando, super amable, está buenísimo. Toma, Elena, proba ti. A ver, pero por que lle das a... Tengo unha razón, non? Por que lle das a ela? Porque Elena da cañiza, na cañiza é pouco esturión. Ali dase moi mal, ali é bocadillos de xamón asado. Probou algunha vez o caviar? Que tal, Elena? Ben? No, este momento preguntar. Este é suave, é o máis suave. Usted quere probar tamén? No, gracias. Alguén quere probar? Porque a mellor xa é hora de merendar. Mira, ali... Elena, que tal? Pero pregúntalle que tal. Prepárame a mitad, si non... No, pero non pode falar. Quedalle manteiga espectacular, Sí que pode. Nunca probara eu así con manteiga, dende logo, quedalle espectacular. Vale, boa Moi ali. suaviño, non? Neste caso. Sí, é suaviño. Elena, trágate xa. Outro... A ver, pero eu quería saber se probou antes. Bueno, que tal? comía mellor unha centola. Unha centola. Eu que prefiro unha centola. Estaban tirando unha centola. Pero probaras antes o caviar? Sí, probara. Ah, sí? Sí. E así igual tamén preparado con manteiga ou... No, era en xebre. É como en xebre. En xebre sin mantequilla, sin nada, Así nada. A pelo. Aí to pa dentro. A granel. A granel, exactamente. Espera que temos ali na esquina. Voulle dar a probar, a ver. Que Elena non foi moi agradecida, verdad? Invitámosla aquí a caviar. Aquí temos máis. Vou pasar por aquí. Ui, que se pon de pela e todo. Moitas gracias. Grazas, Fernando. A ver, probe aí, a ver. A ver que tal. Oxe, o público non trouxe a merenda, Oxe, a merenda poñémola nós, non terán queixa, David. Eu creo que moi ben, Home. Que tal? Está rico? Vamos poñer un poquinho Para meter despois unha centola. A ver se... Está tendo un éxito total, Bueno, que aproveite, Sí, señor, disfruta. sí, Perdón, Eu vou pasar entendo por da aquí. manteiga, porque, por exemplo, se lle metes manteiga que é sen sal,
ao final contrasta co Sí, sal sí. do caviar e redúcese un pouquiño ese sabor salgado que o mellor non todo o mundo lle gusta, non? Sí, ese que estás probando ti é un pouquiño máis intenso que este. É máis primeiro. intenso, non? Sí. Xa me parecía a mí que Porque hai era un pouco distintas intenso. variedades, verdad, Sí, Fernando? son diferentes especies de esturión, cada unha ten as súas características de tamaño, de cor, de textura, Pero co caviar canto levades? O sea, porque imagino que empezaríades co marisco. Sí, co